Vigo volve a estar no partido para ser sede do Mundial de Fútbol Masculino de 2030. Tras a renuncia da Coruña, a Federación Española de Fútbol pídelle oficialmente á FIFA que inclúa a candidatura de Vigo. A cidade tería que ampliar o estadio de Balaídos nun proxecto multimillonario que aínda non se coñece, Xoel. Sí, María Todo Marta, o alcalde desta cidade, recoñecía esta mañá que ese proxecto xa estaría en marcha con actuacións previas como poden ser o traslado do colector en tribuna ou tamén a planificación da futura grada. En calquera caso, Abel Caballero celebraba hoxe esta nova, unha noticia dicía que chega con case 2 anos de retraso, o que podería condicionar a capacidade da cidade para cumprir coas obras en tempo e forma. En calquera caso, Abel Caballero demandaba tamén a Real Federación dúas cuestións. A primeira, que confirmen oficialmente esta nova ao Concello, xa que recoñecía que se enteraron polos medios de comunicación, e a outra máis relevante, unha reunión de carácter urxente para coñecer as condicións e os prazos marcados no marco deste proceso. En calquera caso, tamén a decisión final por parte da FIFA poderíase coñecer aínda cara aos meses de outono, porque ata entón non hai prevista ningunha visita dos técnicos deste organismo internacional para coñecer como avanzan as distintas candidaturas en España, unha listaxe a que agora aspira estar tamén Vigo. Balaídos volve soar pro Mundial. E iso significará facer máis obras, máis ca estas que xa estaban previstas. Sería ampliar estoutra bancada, tribuna, que xa fora reformada hai 9 anos. El proyecto de Vigo para el Mundial es un proyecto imbatible. Y que una parte está hecho, seguimos y seguiremos a toda velocidad y con toda premura a los efectos de ir dando los diferentes pasos que nos quedan por dar. Pero o Concello di que de momento non se pode calcular o custo. No seu día falárase de 60 millóns de euros. Porque do que se trata é de que haxa tamén un debate que é lexítimo a nivel social, onde as viguesas e os vigueses coñezan os pros, os contras, os costes e os beneficios deste proxecto. Nos, como Deputación de Pontevedra, e polo que sabemos tamén da Xunta, hai un apoio claro desde un primer momento para apoiar financieramente a construcción e remodelación do estadio. Vigo quedaría coa sede a que renunciou a Coruña. En principio, acollería 2 ou 3 partidos do Mundial. Hay que valorar también el impacto en imagen, que significa poner a Vigo en el mapa mundial. Si encima podemos hacer alguna sinergia, por ejemplo con el Xacobeo, con el Camino de Santiago. A Federación Española di que a decisión final depende da FIFA, que designará as sedes a finais deste ano.